Desde ahí somos con Alessandra, futura diputada, compañera, número uno de la lista para la provincia de Pontevedra. Boas noites a todos e todas. Moitísimas gracias por vir hoxe. Estamos xa acabando a campaña, levamos percorrido moitos sitios e quería transmitirvos sobre todo todo o que fun aprendendo, o que me foi transmitindo a xente, transmitirvos o calor que fumos recibindo, os azos e sobre todo explicarvos que todo o que levamos feito durante estas semanas é gracias a todas as pequenas mareas, as grandes mareas tamén, as cidades, pero tamén as pequenas, que ao longo do país van facendo unha casa na que nos reciben en cada lugar, con moitas mans, e porque esta candidatura se compón principalmente desa experiencia que ven de atrás, desa experiencia das municipais, e que por iso esta candidatura representa a Galicia do 2015. E quero transmitirvos tamén ese bo ambiente e que cada vez, en cada acto, somos máis. E ese ten que ser o objetivo da Marea, seguir sumando cada día máis xente a este proxecto. Xa en curso dun ano tamén todas esas candidaturas municipalistas foron un punto de encontro porque sabíamos cal era o objetivo, temos claro que hai que votar a este bipartidismo e tampouco queremos repostos de cordeiros, de lobos disfrazados de cordeiros. Sabemos que temos que votaros e que temos que traballar conxuntamente para iso. E ante este momento tamén de ataque ao estado de benestar, de emerxencia social, non podemos máis que enfiar esta recta final con moitísima forza. Na primavera pasada, ademais desa experiencia das municipais onde aprendimos a traballar xuntas, vimos por primeira vez a xente do común entrando nas institucións a facer política. E conseguimos que toda esa ilusión que puxemos conseguise ser unha ferramenta para transformar a realidade. E agora temos Santiago, Coruña, Ferrol, Cangas. Son cidades agora gobernadas por e para a cidadanía. E iso temos que tamén polo en valor e saber cales son tamén os nosos éxitos. E en Marea nace desa experiencia, pero ademais é necesaria porque moitas veces eses gobernos municipalistas vense limitadas á hora de exercer o seu goberno por la lei da reforma local que os encorseta e non lhes permite tamén dar resposta a esa emerxencia social, dar resposta ás demandas da cidadanía. Por iso é necesario que esta candidatura leve a voz de todas esas experiencias municipalistas ao Congreso. E despois deste 20D empezaremos a traballar tamén para ir a pola xunta do Feijóo. Ademais, cada vez se está sumando moita máis xente, cada vez a xente ten máis forza, porque nos estamos xogando moitísimo. Sabemos que por primeira vez en moito tempo existe a posibilidade de acabar con este réxime do bipartidismo, que existe a posibilidade de acabar con o réxime do 78, que parecía monolítico, que parecía inquebrantable, e que por fin demostramos que cando as ondas baten contra as rochas devagar con persistencia no día a día, convertémolas en area de praia. E se subiu a marea en primavera, non podemos deixar que deixe de subir este 20D. E para iso, demos un paso adiante, eu e a xente que me acompaña na candidatura, pero non o imos facer sós, porque sería un erro pensar que podemos facer sós. Porque non vale de nada que vayamos ali, unha xa de xente, e se vos non estades activados. Non temos de quen ser ese megáfono no Congreso. Tedes que acompañarnos neste proceso. Tedes que activarvos con nós, porque nós non queremos chegar ali a entrar a xogar esa partida coas cartas marcadas. Hai que cambiar as regras de xogo. Hai que ir ali para cambiar as institucións e pôr esas institucións ao vosso mandato. E para iso tedes que acompañarnos neste proceso. Sabemos tamén cal é a dirección, cal é o objetivo
objetivo claro, que é rescatar as persoas e non aos bancos, abrir un proceso de revolución democrática para decilo todo. Sabemos tamén, por outro lado, que non temos as respostas de todos, que os que estamos aquí non podemos saber de todo. Por iso isto ten que ser un proceso no que camiñemos xuntos, donde nos acompañemos e donde aprendamos colectivamente. O 20 de decembro temos que rescatar a democracia. E ante as súas políticas saímos ás rúas, no 15M, no nunca máis, no non a guerra, e eles teñenos medo. Entonces o que fan é ponnos leis como a lei Mordaza. Por iso nós, cando cheguemos, o primeiro que vamos a facer é derogala e de recuperar os nosos dereitos civis e a nosa liberdade. Porque ante a democracia limitada que nos dan esa de votar cada 4 anos, nos decimos democracia participativa. Porque sabemos que necesitamos unhas institucións abertas, que tendan fontes á cidadanía, unhas institucións transparentes. Porque, ademais, esa é a única forma de loitar contra a corrupción. Eu quero que o día despois nos veñades a preguntar que é o que fixeches, que nos pidades contas, porque é a única forma realmente de ter unhas institucións limpas. E porque o povo é que máis ordena. E nós, os galegos e as galegas, igual que o resto de territorios do Estado, temos dereito a decidir o que queremos ser. E porque a solución... A solución ao problema nacional dentro do Estado español só pode vir do dereito libre a decidir dos povos. E todo o que vos acabo de contar, vamos decir que é imposible. Eso non se pode facer. Pero na primavera demostramos que sí é posible. En esa altura empezamos a traballar xuntas, a cooperar, a tecer redes tamén de afectos que son importantes. Eu veño da Marea de Vigo de participar activamente e nese espacio, nese traballar no día a día, construímos este proxecto. Por eso vos animo, sobre todo, que vos animedes a participar en dos vosos espacios máis cercanos, a construir esta rede, a seguir tecendo, a espallala. Quedan 2 días e temos que conseguir que canta máis xente se implique, mellor. Porque, sobre todo, isto nos xogamos o 20D, pero tamén nos xogamos o día despois, porque temos que ser moitas para opoñernos a esas políticas ás que nos queren someter. Por iso, vos animo que cos vosos amigos e amigas, cos veciños, cos familiares, que sigades espallando esta rede e construindo este proxecto, porque ninguén o vai facer por nós e agora é o momento. Por iso, o 20D